Oito comunidades e a cidade autónoma de Melilla están baixo aviso meteorolóxico. A chuvia deu unha tregua este sábado, pero sobre todo o vento, a neve e o mal estado do mar obrigan a prudencia. En Galicia vivimos un día de transición no que saiu o sol tras 44 días de ausencia e a chuvia como gran protagonista, que máis e que menos aproveitou para sair e gozar de actividades ao aire libre. Os negocios tamén agradeceron este alivio. La climatología aquí nos ha hecho polvo. Hemos tenido que cerrar incluso a las 6 de la tarde. Os meses de xaneiro e febreiro adoitan ser meses malos para a hostelería, que con iso xa contas, pero bueno, o deste ano foi especial. Un home de 55 anos faleceu tras caerlle enriba a un árbore. Ocorreu nun monte de Soutomaior onde a vítima estaba pinchando e cun guindastre controlaba a caída do talo. Desafortunadamente a árbore veuselle encima. O falecido era o presidente da Comunidade de Montes de Ventosela, moi querido na contorna. Sánchez di na conferencia de Múnich que o rearme nuclear proposto por Alemanha e Francia non é o camiño a seguir. O presidente do goberno xustifica tamén que o gasto en defensa en España non chegará ao 5%. Mentres, o secretario de Estado dos Estados Unidos tende a man a Europa, pero deixa claro que será o país norteamericano, dirixido por Trump, quen redefinirá a nova orde mundial. E atentos á iniciativa dun cura en Lugo. Organizou unha quedada de matrimonios por San Valentín. En lugar de velas ou flores, o sacerdote propuxo un día cheo de actividades con cea romántica incluída. Con isto busca visibilizar que o matrimonio non é só un estado civil, senón unha vocación que tamén se cultiva. Este sábado de Entroido vívese o máximo en toda a comunidade, dende o desfile da Coruña, pasando tamén polas madamas e galás de Cobres, ou o oso de Sande, ata por suposto chegar o Triángulo Máxico. Todas as vilas disfrazanse hoxe nunha xornada de moita troula. Neste telexornal estaremos en varias delas. Saúdos, que tal? Boas noites. A Conferencia de Seguridade de Múnich deixa varias declaracións de intencións dos máis de 60 xefes de Estado e de Goberno participando. É unha cita marcada pola tensa relación entre os Estados Unidos e Europa. Un dos discursos máis esperados foi o de Marco Rubio. Sí, o secretario de Estado dos Estados Unidos asegurou que o seu país liderará a nova orde mundial baixo as directrices de Trump. Nesta conferencia tamén interviu Pedro Sánchez, quen destacou que o rearme nuclear non é o camiño a seguir. A Conferencia de Seguridade de Múnich deixa mensaxes destacadas e declaracións de intencións dos principais líderes mundiais sobre os desafíos en seguridade. Un dos discursos máis agardados foi o do secretario de Estado dos Estados Unidos. Marco Rubio asegurou que o seu país conta con Europa para o seu plan de restauración da orde mundial, concebido, iso sí, por Donald Trump. Non queremos separarnos, senón revitalizar unha bella amizade e renovar a maior civilización da historia da humanidade, dixo. A presidenta da Comisión Europea, von der Leyen, dixo sentirse tranquilizada polo discurso conciliador de Rubio, pero para a independencia en seguridade chamou a activar a cláusula de defensa mutua da Unión Europea e instou a Europa a ser máis independente para garantir a súa propia seguridade. A defensa mutua non é unha tarefa opcional para a Unión Europea, é unha obriga en virtude do noso propio tratado, dixo. Pedro Sánchez é o primeiro xefe do Executivo español que intervén nesta conferencia. Please stop nuclear rearmament. Sit down, negotiate and sign a new START treaty to ensure continuity of the one that has just. Lamentou que Trump vexa o proxecto da Unión Europea como unha ameaza e pediu construir un auténtico exército europeo. O primeiro ministro británico dixo que Europa debe avanzar cara a unha OTAN máis europea e estar lista para loitar ante a ameaza rusa. Pola súa banda, Dinamarca e Finlandia resaltaron o valor da OTAN para a seguridade euroatlántica e ártica, incluindo o reforzo da seguridade en Groenlandia. O Comando Sur estadounidense volve a atacar outra lancha preto de Venezuela acusada de traficar con drogas no Caribe. Atendan as imaxes, o mísil destrúe por completo a embarcación. 3 tripulantes morreron durante o operativo realizado nunha ruta que os Estados Unidos identifican como usual polo crime organizado. Esta ofensiva eleva a 133 o número de mortos polos ataques da administración Trump contra presuntas narcolanchas.
O opositor ruso Alexei Navalny morreu envenenado por unha neurotoxina letal procedente dunha rá dardo. É a conclusión da investigación que realizaron conxuntamente os gobernos de Reino Unido, Alemaña, Suecia e Países Baixos. Unha conclusión que se basa nas análises de mostras do corpo de Navalny en que detectaron a presenza de epobaetidina. Esta toxina está considerada unha arma química conforme á legislación internacional, de aí que os 4 países vayan exixir as responsabilidades a Rusia polas súas continuas violacións de convención sobre armas químicas. Navalny faleceu hai 2 anos mentres cumpría a condena nunha prisión en Siberia. E hoxe o centro de Madrid foi escenario dunha manifestación de facultativos que lle reclaman ao Ministerio de Sanidade un estatuto propio para a profesión médica. A mobilización é o primeiro acto dunha semana de folga que arrinca o luns. Máis de 175.000 médicos de toda España están convocados a este paro co que buscan unha reforma do estatuto médico que recoñeza as singularidades do seu traballo como as gardas. Despois desta primeira semana, os paros terán un carácter intermitente cunha semana de folga o mes ata xuño. O expresidente José María Aznar reuniuse en Abu Dhabi con Juan Carlos I. Unha visita que coincide cos actos de homenaxe á Constitución de 1978, que este ano se converte na máis lonxeva da historia de España. Aznar publicou en redes sociais unha foto con don Juan Carlos, o que cualificou como rei das liberdades e da democracia. As instalacións do Grupo Estelantis en Vigo son unhas das adxudicatarias dun dos 5 nós da rede de transporte eléctrico asignados polo Ministerio para a Transición Ecolóxica. Isto permitirá á compañía facer investimentos millonarios que melloren os seus procesos produtivos. Os criterios de adxudicación deronlle prioridade aos proxectos con maior reducción de emisións de gases de efecto invernadoiro e valoran o volume do investimento. Outros 4 nós, 2 en Huelva, un en Cidade Real e outro en Tarragona, resultaron tamén beneficiarios do concurso. O Tribunal Supremo ratifica a sentenza que condenaba o que fora concelleiro de Seguridade Telmo Ucha e a Administración Local por acoso laboral. O Alto Tribunal considera responsable o Goberno Municipal pola súa pasividade no acoso a María Barrera, xefa da Policía Local. Unha decisión que pon fin a un longo proceso judicial e que obriga ao consistorio exconcelleiro a indemnizar a funcionaria con 30.000 euros porque considera probado que a víctima sufriu hostigamento e constantes humillacións públicas. Poñémolo foco agora na rede viaria galega. Un perigo constante, así definen os condutores a Nacional 540, a vía que une Lugo con Ourense. Esta mañá, veciños e usuarios concentráronse na parroquia de Calde e cortaron o tráfico en ambos os dous sentidos durante 15 minutos. O obxectivo, denunciar o grave deterioro do firme e o abandono do Goberno de España. A estrada concentra numerosos accidentes, algúns mortais. De feito, a finais de decembro perderon a vida nela 2 persoas. Leva uns anos de abandono total, porque o único que fan é tapar un pouco as fochancas, pero o firme está totalmente degradado, que pon en risco a vida das persoas cada día que pasan e circulan por ela. Vemos como todos os días vemos vehículos no arcén con rodas reventadas. No mes de decembro, de feito, houbo no kilómetro 1.200 houbo 2 falecidos. Que aquí se están producindo unha media de 10-15 atestados ao día, non? E a situación é absolutamente inaceptable. Non podemos permitir que se poña en perigo pois a seguridade dos veciños. Así é ir en coche pola 540 nacional que une Lugo con Ourense, que comparte parte do trazado coa de Santiago. Case que coma no xogo da oca, fochanca tras fochanca e tiro porque me toca. O que pasa é que moitas veces o que toca transitando por esta vía é, con sorte, levar o vehículo ao taller e con mala sorte ter un accidente. Sabe o ben Lola e maila a súa familia que cunha nai dependente teñen que transitar por ela varias veces ao día, xa que traballan en Lugo e a casa está a uns 6 kilómetros da cidade. É unha corredoira, xoga esta vida, a vida da familia. Meu irmão sube varias veces, un peligro constante. Tiñan que amañar, non? Supoño, e xa hai tempo. Mónica é veciña de Lola, tamén traballa en Lugo, ademais de que ten un rapaz e ela e o seu home teñen que traelo e levalo. Ses golpes que a veces levas, porque ainda que queres esquivar non hai maneira de esquivar. Ou te metes ao carril izquierdo ou casi te metes á cuneta. Na concentración desta mañá, veciños e usuarios da Nacional 540 cortaron a estrada uns 15 minutos para protestar. Uníronse alcaldes de concellos afectados polo estado da vía. Cada día os usuarios están poñendo en perigo a súa seguridade. Creo que coa seguridade vial e coa saúde non se xoga, así que exiximos un arranxo inmediato.
Contan co apoio de outros usuarios da vía, como donos de negocios situados á beira da estrada, camioneiros, motoristas e ciclistas. Intentar esquivar os coches ponente máis en perigo. Claro, tens que andar con moito máis cuidado, e se colles un bache deso, pois reventas todo. Os manifestantes consideran que se rin deles cando se atribúe o mal estado da vía á choiva destes días, xa que levan máis de 3 anos pedindo o arranxo dunha estrada que cualifican de corredoira. E outra infraestructura clave para a provincia, a autovía A54, que unirá Lugo con Santiago, estará rematada entre Semana Santa e o verán. Así o asegurou nunha entrevista ao xornal El Progreso o delegado de Goberno en Galicia, Pedro Blanco. O treito que queda por acabar é o que une as localidades de Arzúa e Melide de algo máis de 16 kilómetros. A previsión inicial era que este tramo estivera listo neste primeiro trimestre do ano, pero as condicións meteorolóxicas atrasan a súa posta en servizo. Un home faleceu esta mañá en Soutomaior nun accidente mentres pinchaba unha árbore. A vítima, presidente da Comunidade de Montes de Ventosela, tiña 55 anos, era moi querido na zona. O home estaba a usar un guindastre para controlar a caída da árbore que estaba a cortar, pero esta caeulle en riba. Foron os servizos de urxencias sanitarias os que deron o aviso do suceso. A zona era de difícil acceso e ao chegaren só puideron certificalo o seu falecemento. En Zaragoza, os bombeiros traballan arreo na extinción dun incendio nunha empresa de papel. Afortunadamente, non hai danos persoais. O lume orixinouse no almacén. Unha gran columna de fume pódese ver dende calquera punto da cidade. O vento, con refachos de ata 90 km por hora, facilita a súa expansión. O Concello de Zaragoza afirma que non existe risco tóxico, pero recomenda pechar portas e fiestras. 8 comunidades e a cidade autónoma de Melilla permanecen nestes momentos baixo aviso meteorolóxico. A chuvia deu unha tregua este sábado, pero o vento sobre todo e tamén a neve e o mal estado do mar obrigan a prudencia. O vento ocasionou este sábado centos de incidencias en boa parte de España. Na comunidade valenciana soou o ESALERT. Na provincia de Castellón ditouse risco. O vento ocasionou este sábado centos de incidencias en boa parte de España. Na comunidade valenciana soou o ESALERT. Na provincia de Castellón ditouse risco extremo. Tras rexistrarse refachos de máis de 170 km por hora, pechou o porto de Castellón, suspendéronse varios servizos ferroviarios e limitouse a velocidade nas estradas. Conducir así no es fácil, entonces tienes que viajar un poquito más despacio. Que la ciudadanía sea consciente de que tiene que tomar medidas de autoprotección, que evite cualquier tipo de desplazamiento. No sur de Tarragona tamén se activou o ESALERT polo vento. No conxunto de Cataluña, o 112 recibira ata as 4 da tarde máis de 700 chamadas por incidencias e os bombeiros preto de 600. En Aragón, máis de 1.500 persoas quedaron sen luz por avarías na rede de media tensión. Os zaragozanos, afeitos ao Cierzo, sorprendíanse con este vento. Estamos acostumbrados al Cierzo, pero no tanto. Hoy está muy fuerte, muy fuerte. El viento de Cierzo es distinto. Esto es como que tan pronto te da de cara, como te da de lado, como te da por la espalda. Ventea e hai moito mar. Prácticamente todas as costas españolas estiveron en aviso. No delta do Ebro, o mar anegou os arrozais e botou a perder a colleita. Tamén se activaron avisos por neve en parte do norte peninsular. E todos sen superar de momento os efectos das chuvias dos días pasados. De feito, este sábado aínda se acordaron novos desaloxos, concretamente en San Esteban de Gormaz, en Soria, pola enchente do Douro. Noutros moitos puntos afectados polas riadas non deixan de limpar, como Talavera. A nivel físico es agotador, psicológicamente pues estresante, porque un día abren la porteña, a otra hora la cierran. 11 días fatales, pero fatales. Hoy parece que hemos tomado un pouco de alivio, un pouco. As presas seguen desaugando e ríos como o Texo continúan baixando en moitos puntos por fora do seu leito. Impresiona. Y está muy alto, la verdad. Este domingo, 9 comunidades en Melilla seguirán en aviso por vento e mar, e Galicia tamén por chuvia, no interior da provincia da Coruña. A melloría nos caudaus dos ríos Mondego, Sado e Texo en Portugal deixa unha situación de maior estabilidade para a poboación nas últimas horas. Aínda que o risco de inundación segue sendo alto, descartouse a evacuación preventiva de 9.000 persoas en Coimbra. As autoridades buscan unha parella desaparecida no centro do país, en Montemoro Vello, nunha das zonas máis afectadas polas enchentes. Quedan aínda 35.000 vivendas en enerxía eléctrica e os danos materiais tardarán en ser cuantificados. En total, 16 persoas faleceron por causas relacionadas cos temporais.
A situación dos nosos ríos mellorou de forma importante. En estes momentos só hai 2 puntos en nivel vermello. O Miño, o seu paso pola Peroxa, e o Avia, en Ribadavia. O risco de inundacións mantén activo o Plan Inuncal, un recordatorio da importancia de ser cautos e seguir os consellos de seguridade. A Xunta de Galicia comezou a instalar paneis divulgativos nas áreas con maior perigo de asolagamentos. Son cartéis que dan conta dos pasos a seguir no caso de que se produza un episodio de desbordamento. A conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, explicou en Betanzos que a intención é chegar a 41 concellos. Imos chegar a 41 concellos, ato de agora están xa colocadas 259 cartéis, imos chegar aos 600 e, polo tanto, concluir este plan que abrangue 41 concellos. Pero hoxe o tempo deu un respiro, deixando a nosa comunidade sen avisos graves por borrascas ou temporais. Saiu o sol e a xente botouse á rúa buscando ese respiro tras 44 días de chuvia case sen parar. Patricia Barreiro. Sí, a máis de saír o sol en moitos puntos de Galicia as temperaturas foron suaves durante o día, 14 graus, por exemplo, aquí na cidade de Vigo. Arestora, moita xente, como poden ver, segue desfrutando deste tempo en plena rúa, tamén ao longo da xornada, en bares, paseos, terrazas, o que foi todo un agasallo para a hostalaría. Había moitas gañas de saír, sen paraugas, sen avisos, porque dende o 6 de xaneiro sumamos xa 9 borrascas seguidas. Tras meses de chuvia e vento, os hostaleiros volveron sacar as súas terrazas a rúas e paseos. Neste de Panxón, en Nigrán, algunhas mesas e cadeiras estiveron a piques de ser arrasadas polo mar nos últimos temporais. En la última borrasca, hace 2 semanas, nos apareció la terraza en la mitad de la calle, nos tuvieron que avisar los vecinos. Facía moito vento, que o paseo tuvo o desperfecto que tuvo, poñéndose a que os meses de xaneiro e febreiro adoitan ser meses malos para a hostelería, que con iso xa contas, pero bueno, o deste ano foi especial. Foi unha xornada de paseos, en moitos casos o carón dos areais, onde eran moi visibles os estragos provocados pola forza do vento e do mar que azoutou con moita forza as zonas costeiras. Está cambiando un pouco o clima. Mudou o tempo e tamén a forma de vestir, temperaturas agradables, uns 14 graus en Vigo, que nos fixeron soñar coa chegada da primavera. Apareceron os gorros, as gafas de sol e, sobre todo, as gañas de facer vida ao aire libre. Tomar el sol, paseando, y luego me voy a comer, que es un día muy lindo de sol. Os deportistas puideron desempoar piraguas e bicicletas, moitas delas gardadas en rochos dende meses. Facilmente desde outubro, novembro, que non as sacamos. É un pouco complicado. E nos parques, como a este da Alameda de Santiago, un podía sentarse tranquilamente a tomar o sol sen medo ou estaren desactivadas todas as alertas por temporal. Hoxe foi precisamente un día para facer todo ou simplemente nada, en definitiva desfrutar da vida fora das casas tras meses e meses sen poder ver nítidamente a luz do sol. Precisamente parece que este sábado o sol quixo facer un agasallo a todos os namorados e namoradas cun San Valentín solleiro e sen chuvia, un día que algúns adoitan celebrar con rosas ou cunha cea romántica, por exemplo. Pero hai iniciativas máis curiosas, como a que partiu dun crego de Lugo, que organizou para hoxe unha quedada de matrimonios. A quedada de matrimonios celebrouse neste hotel de Ribeira de Piquín. Javier, este crego venezolano que leva 2 anos en Lugo, foi o organizador deste encontro por San Valentín. Que se puedan contemplar el uno al otro, saber en qué estado, cómo va el desarrollo de su matrimonio, de la vida, el conocerse más, el aceptarse, incluso pedirse perdón. Entre as parellas que participan está Eliare e Eleazar, matrimonio venezolano que levan 13 anos casados, un deles vivindo en Lugo. Tiempo. Cariñoso. Nos conectamos mucho más por hacer todo este recorrido y todos estos momentos únicos. El darse estos tipos de espacios para reencontrarnos y conectarnos y volver a la fuente del amor, pues yo creo que es lo más importante para celebrar este día. Xogan, pasean, reflexionan, oran e, sobre todo, comparten. O agasallo que estas parellas se fan o día de San Valentín é o de dedicarse un día un ao outro. Eva e Marcos casaron hai 30 anos. Unha maneira de unirnos a nós, de coñecer a xente, facer actividades que non se farían e que pasas genial, que te rís, que disfrutas un montón. Y compartimos la fe también.
Todos son católicos e empregan este San Valentín para afondar no seu compromiso. É a primeira quedada matrimonial que organiza Javier, pero non será a última. Como despedida do día, baile e cea romántica. É un dos días máis importantes do ano para as florerías. Nesta, situada na avenida de Fisterra da Coruña, xa tiñan preparadas antes da apertura medio cento de encargas, como sempre moitas rosas vermellas e nesta ocasión tamén bastantes tulipáns, para celebrar o amor en todas as súas formas. Nosotros entendemos que sí que está el amor romántico, pero que hay muchos tipos de amor. Entonces, puedes regalarle a una madre, puedes regalarle a un hijo, puedes regalar... Y de hecho, hemos tenido un poco de todo. Aquí anímannos a agasallar flores e tamén libros. Estes días, a florería ten á venda unha selección de obras da librería de referencia do barrio, onde a orde dos factores non altera o produto e nos convidan a regalar libros e tamén flores. Un libro, pois, podes lelo aos poucos, é un agasallo que despois queda tamén permanente, pode ter incluso unha dedicatoria, o sea que mellor que un libro para o San Valentín. Non é doado abstraerse a este día. San Valentín salpica de corazóns, pinta de vermellos escaparates e mesmo as rutas das empresas de mensaxería. A repartir amor. Aínda que hai quen o consideran unha cita meramente comercial, para moitas persoas San Valentín segue sendo un día que merece ser celebrado. Es el día de los enamorados y creo que hay que disfrutarlo un poco. Y bueno, creo que se lo merece bastante, que es buena chica conmigo. Y bueno, a darle cariño. Supoño que as parexas que estén xuntos, pois que o disfrutarán moito, pero os que non, pois bueno, pois estamos solos. O das amizades, o da familia, o da parella, que non falte o amor. Sábado de Entroido e o corpo sábeo. Toda a xeografía galega está xa disfrazada de norte a sur e de oeste a leste. O desfile da Coruña con máis de 20 comparsas respectou no tempo, como tamén o de Vigo, con centos de persoas ataviadas e gozando da festa. Os xenerais da Ulla fixeron tamén festa cos seus tradicionais atranques. As madamas e os galáns de Cobres non paran de endazar dende esta mañá. En Ourense, que lles imos contar. En Sande, por exemplo, foron capturar o oso. Por certo, este Entroido 2026 é o primeiro como ben de interese cultural. Pois veña, ata o Triángulo Máxico imos agora. En Xinzo de Limia levan xa varias fins de semana, cos disfraces a voltas. Tamén cas pantallas, percorrendo as rúas e no sábado de Entroido sobre a xolda. Xoel Rodríguez, atacando vai durar a festa. Pois ata que o corpo dos máis festeiros aguante, Antía, David, ou ata que remate en calquera caso este Entroido que fará o vindeiro domingo 22 de febreiro co tradicional Domingo de Peñata. En calquera caso, aínda quedan moitas xornadas de festa e de troula aquí nas localidades do Triángulo Máxico, festa que desta hora, como ven, aínda continúa da man das charangas que levan tocando prácticamente de xeito ininterrompido dende as 12 farano ata as 3 da vindeira madrugada. Así darán paso ao Domingo de Entroido e con el o comezo a última e a gran semana deste Entroido 2026. Complicadísimo, frío, é malo, non lle recomendo a nadie o chollo de policía local. Vamos rápido, que non temos todo o día. Vimos disfrazados de uva, porque ele é un gran metre, sumiller, entón, como coñece o mundo do viño, decidimos facerlle esta homenaxe o día da súa despedida de solteiro. 9 folións deronse cita hoxe en Chandrexa de Queixa, no que é o día grande do Entroido neste concello do Macizo Central Ourensán. Os anfitrións sumáronse folións de Tribes, Castro Caldelas, A Veiga e tamén da comarca de Valdeorras. Chegaron ata a Chandrexa desafiando o frío e a neve, a que amenceu hoxe a alta montaña ourensá. Combateron o frío a golpe, xa están vendo, de bombos e aixadas. Hai moita xente que levan 40 anos vindo. Entonces hai que seguir ca tradición, veño cos máis pequenos. Eu personalmente, ao criarme nesta desde pequeniña, ir cos meus pais, pois vívelo dunha maneira pois que prácticamente non se pode explicar. É unha ilusión moi grande tocar, ver os demais folióis. Vivímolo moito. Levamos desde pequenos e todo, entonces ao final xa sempre estamos os mesmos e todo.
E no Concello de Cartelle tamén o pasaron moi ben esta tarde. O oso de Sande despertou do seu letargo invernal e fixo correr a todo humano que atopou no seu camiño. E non eran poucos, porque esta festa atrae cada ano a máis xente. Cun sol que anticipa a primavera, sae o oso de Sande da súa hibernación. Para min é un orgullo por o traxiste todos os anos. A mí gustame, o poño sábado e o martes de carnaval. Antes de arrincar, baixo a mirada espía dos cativos, o oso recibe as instruccións do domador. Ahora o que lle estou dicindo é como vamos facer, por onde vamos salir. Vamos salir e vamos intentar correr, intentar que a xente corra. Para que a xente se poida tirar máis fácil, porque se a xente está parada é moi difícil tirala. El por encima só lo ve por o fuciño, non ves? Só lo ve por o fuciño, ve moi pouco, só lo ve enfrente, non ve aos lados, entón ten que ir correndo e facendo, tirando a xente como pode. Unha das singularidades desta festa é o que lle chaman a sopa da pedra. A pedra bota toda a tarde no caldeiro, está toda a tarde cocendo, pero non se dá pasado, gárdana dun ano para outro. De todo, verduras, cocemos unha galiña, cocemos un poquinho de todo. O auténtico sabor é a pedra. Outra das singularidades é o espazo, unha fermosa carballeira onde se asentan as antigas adegas de Mogos. Tristemente a xente máis maior foise, xa non veñen tantos, pero houbo xente que si o recuperou e finalmente o entroido ten estas cousas e finalmente, bueno, pois aí houbo xente que a recuperou e o entorno é super bonito. E por suposto que non falte a música. Os xenerais do Ulla seguen percorrendo os concellos da comarca cas súas particulares batallas dialécticas, os atranques. Atención, señores, digan todos conmigo una voz. ¡Viva el señor Diego Cepeda, acompañado de toda su familia como natural y residente en San Cristóbal do Eixo! ¡Viva la gente que le acompaña, admira y rodea! Un entroido que naceu ca idea de ridiculizar as tropas francesas tras a Guerra da Independencia. Iria Soengas. Sí, os xenerais da Ulla chegan ao campo de batalla da Cabalo en esta volta e este campo da festa de Arín. Se chegan ademais ataviados cos seus espectaculares traxes inspirados entre a recreación histórica e a parodia nos das tropas napoleónicas da Guerra da Independencia. Malia que levan a espada, esa non é a súa arma máis afiada, é a palabra que empregan nos combates dialécticos coñecidos como atranques, ben cargada de retranca. Santiago, un dos 8 concellos da comarca da Ulla que manteñen vivo este entroido do que hai rexistro xa no século XIX e que foi declarado Festa de Interese Turístico de Galicia. Unha tradición de moitos anos. Somos o coro e fan unha canción, cada ano fan unha nova, e pois vamos recorrendo toda a parroquia cantando en diferentes paradas. Generales con traxes moi lucidos, as carrozas, cada ano fan unha diferente. O inverno coruñés claudicou ante a festa. As carrozas e as comparsas puideron animar as rúas do centro con soles en demasiado frío. O desfile ata a praza de María Pita é un dos grandes momentos do entroido nunha cidade que agarda a tregua meteorolóxica se repita o próximo martes, día da invasión choqueira na Rúa da Torre. O entroido da Coruña despegou e todo o mundo está convidado á viaxe. A donde que irades, é gratis. Podemos escoller destino, descubrir o Exipto dos faraóns, explorar selvas profundas ou mergullármonos nas profundidades dos océanos. As paisaxes cambian ao ritmo que marcan as comparsas. Isto é do mellor cousa que hai na vida. Hai que rirse, mas está, tocounos desde novembro, o único día que non fai que chove. Hai que vivir, deixar a cámara e bailade. É imperdoable non bailar neste entroido no que cabe todo o imaginable, princesas e superheroes, fauna e flora de todos os continentes e ata pequenos aparellos superados pola revolución digital que algúns lembramos con nostalgia. Me hace gracia porque hai muchos niños que me ven por la calle. Papá, ¿qué es eso? ¿Qué es eso? ¿De qué va? Sobre todo para los de 30, 40, 50 que recordarán los cassettes y los bolivic para dar la vuelta para escuchar música.
O entroido pode ser todo o que queiramos, unha festa infantil nun parque de bolas ou un café entre amigos. A Coruña víveo intensamente e prepárase a base de xoldra para o seu día grande. O martes choqueiro quece motores na Rúa da Torre. Colorido e tamén música no desfile de comparsas e carrozas de Vigo, na que participaron unha vintena de agrupacións. Un desfile que dá o pistoletazo de saída a unha programación de entroido na cidade de Olívica que se prolongará até o mércores co enterro da Sardiña. O martes será o enterro do Meco e haberá o gran concurso de disfraces. O broche final será o venres día 20 ca verbena organizada pola Orquesta París de Noia. E preto de Vigo, madamas e galáns percorreron bailando outro ano máis as rúas de Vilaboa. Este entroido de cobres é xa unha tradición milenaria. Eso hai que fixarse nos seus traxes para ver a ilusión dos veciños por Mantela. Alejandro Álvarez, todo está feito a man, non? Sí, sen dúbida o que máis chama a atención son os seus coloridos traxes e ollo, porque só o sombreiro pode pesar entre 6 e 7 kilos. Durante toda a xornada estiveron percorrendo os diferentes barrios, as madamas e os galáns, ensinando aos seus veciños as súas vistosas coreografías. Aínda queda entroido de cobres por diante porque volverán a sair todos os días ata o vindeiro martes de entroido. Mentres tanto, hoxe o que toca é gozar da música das orquestras ata ben entrada a madrugada. Máis dun 100 de persoas percorren as rúas das parroquias de Cobres desde primeira hora da mañá. Son os bailaríns e os músicos que manteñen vivo este entroido peculiar. Os personaxes principais van a cara descoberta e presumen da beleza dos seus traxes, sobre todo as madamas, aunque só os sombreiros poidan pesar entre 4 e 6 kilos. Pois agora mesmo tardo 45 minutos para vestirme, pero para facer o traxe, igual se queres empezar a bailar para un entroido, tens que empezar o ano antes, a coser todo. Bueno, a ver, todo é práctica. Acostumbraste cos días, ao final tamén están feitos a túa cabeza, entón... Chamando ás casas pois que salgan afora a vernos, botalle os bailes e onde nos abran para tomarlle unha fechiña, pois parar tamén. O entroido aquí en Vilaboa está documentado desde o século XVIII, non parou nunca e é algo que se espera todo o ano con moita ansia. Gústame velo, pero bueno, non participo moito nel, non... Pero bueno, é unha tradición do pueblo que, bueno, está ben. A min gústame que os haixa tamén. Pois para min é como unha gran familia, ao final estamos 4 días xuntos, pasando ben, e levámonos todos super ben. A verdad, maiores coidan de pequenos coidan de maiores tamén. O entroido é un sentimento, ilusión e un orgullo. Desde hoxe ata o martes, que é o día principal coa corrida do valo, son 4 xornadas intensas na que os danzaríns e os músicos só paran para comer. Ben, xa saben, máis información en G24 e g24play.gal. En os deportes, o Celta que trae un punto da súa visita á Cornellá.